levoume sobre todo a reflexión de que o noso día a día pois non nos deixa pensar, porque tes sempre algo que facer, hai que lle dedicar máis tempo a pensar e levaste pois esa reflexión de por que ti no teu equipo influes e o que o teu equipo te aporta a ti para que tanto a nivel persoal como a nivel laboral te sintas ben. Casa Grande de Xanceda o que vai levar é unha líder que tiña nun equipo, nunha parte do equipo, que xa tiña como uns conocementos e que os estaba desarrollando e que estaba pois un pouco que lle parecía que facía ben, pero ahora vai un pouco máis confiada para seguir traballando e conseguir facer ben o teu día a día, porque a ti enseñanche ou estudei unha carreira e podo facer yogures ou un proceso productivo, pero non te enseñan a ter un equipo, a tratar ca xente. Iso é algo que non te enseña nunha carreira, é algo que tes que ir aprendendo pois en estos tipos de cursos. É moi importante, porque non só tes que saber facer ben un produto, tes que saber ben dirixir ben un equipo. Parece unha tontería, pero se o equipo está contento, vas dirixindo ben e buscas ferramentas para manter ese equipo ben, o día a día vais a ir só e vas ti como persoa vas te sentir cómoda, o teu equipo tamén vai salir ben o traballo e Casa Grande de Xanceda, neste caso, pois vai ter un traballo ben feito e vai conseguir un fin que todos traballemos e consigamos ese crecemento sin ter problemas. Ao principio, cando vi balneario, relax, pero fai falta, porque tes que evadir do teu día a día. Houbo tamén formacións en Santiago, as formacións en Santiago eran máis teóricas, necesitas ese aporte teórico con ese aporte no balneario que é un pouco máis grupal, donde tamén ao mesmo tempo estás un pouco máis relaxada e profundizando no teu, no que eres ti e o que necesitas. Xa é unha parte do virada que é máis individual, que sí que tratas nos momentos de tanto nas sesións que hai aquí nos balnearios como nas sesións en Santiago, tratas temas individuales, pero sí que máis nivel profundizas en ti e no que ti queres facer pois no teu desarrollo a nivel profesional.